eu son Adrián e isto é un Minuto Azul. Hoxe vouvos falar da chalana. A chalana é unha barca pequena e plana que se usa para o transporte e pesca. A súa orixe probablemente veña do francés chaland. Aquí en Rianxo, para os mariñeiros, é superimportante, sobre todo para a pesca de mariscos. E tamén é un símbolo para eles. Chalana, no castelán dise chalana tamén. No francés, chaland, como dixen antes. En inglés dise barge. E no portugués dise chalana tamén. A chalana forma parte da nosa tradición e cultura. E ata aquí o vídeo.